O Concello da Pobra reforza a súa aposta por promocionar o deporte local cun novo patrocinio. Destinará 6.000 euros ao Puebla Fútbol Club a través dun convenio que vincula a imaxe do municipio coa entidade, o tempo que a Administración axúdalle economicamente a sufragar os gastos da actual tempada. Este é un contrato de patrocinio no que, mutuamente nos beneficiamos pois da imaxe do Club Puebla para representarnos alá donde vayan, non? Lucindo o logotipo do Concello ou tamén pois colaborando en actividades deportivas ou campañas de sensibilización e concienciación social. A concelleira de Deportes destacou a extensa traxectoria da entidade que conta na actualidade con máis dun 100 de mozos de toda a comarca. Traxectoria que o ano que ven chegará aos 50 anos de vida, polo que dende o club agardan seguir contando co apoio do Concello para este aniversario. A nós con que nos cubran o mínimo que necesitamos máis ou menos, pois isto con estes cartos nos daría polo menos para cubrir a mutualidade, parte da mutualidade deste ano de todas as categorías. Pero, eu xa llego a agradecer ao Concello a firma deste convenio e que se poida alargar no tempo, porque, ademais, precisamente para xunio do ano que ven, pois facemos o 50 aniversario. Fomos un club fundado en 1973, o 30 de xunio de 1973, e para o 30 de xunio do ano que ven faremos 50 anos. Un ano que é un aniversario que para destacar. Este patrocinio constitúe unha axuda extraordinaria que se suma aos 3.000 euros de asignación anual consignados nos orzamentos do próximo ano.